xoves 1 de agosto ás 10:30 da mañá iníciase a edición número 37 do campamento urbano organizado pola Asociación Xuvenil Amencer. Sobre a 1:10 será a inauguración oficial cun xesto creativo desde as pontes da cidade. Do 1 ao 13 de agosto serán 9 días ininterrumpidos de actividades para todo rapaz e rapaza que desexe participar. 9 días de actividades pola mañá, pola tarde e pola noite para os maiores de 16. 3 días son enteiros, con horarios entre as 10 e as 7:30 da tarde e outros 6 días son partidos con horario de 10:30 a 1:30 e de 4:30 a 7:30. Comeza o campamento co Día da Benvida e seguirán o Día da Cultura Urbana, o Día dos Deportes, da Natureza, da Boa Xente, da Xuntanza da Praia, Entroido por Barrios, Día da Auga e despedida o xoves 13. Nas tardes do urbano ofertaranse máis de 20 actividades na base do campamento, en salesianos, como sala de xogos, ludoteca, videoteca, biblioteca, saídas pola cidade, piscina ou tardes deportivas.